Gusta, sobre todo na hora galega, presentarvos xente a que podemos mirar para aprender moitas cousas. E atención, hoxe presentámosvos a esta muller, Otilia. Bueno, para ser máis correctos, Madre Otilia, porque esta monxa ourensá, día sí e día tamén, colle o seu carriño da compra enche de comida e comeza a repartilo polas rúas de Ourense a xente máis necesitada. Leva facendo isto máis de 20 anos. E ollo, que aínda tedes Otilia ten 89 anos, pero aínda lle queda Rocío moita comida que repartir. Home, mira, dá igual que faga frío, que vente, que chova, que neve, dá igual, porque Otilia cada día sale aí co seu carrillo da compra cheo de comida para os máis necesitados. Ela di que o fai tan a gusto que para ela, ademais, é como cumprir un horario laboral, que ela non perde un día, pero non só fai o ben repartíndolles comida e dándolle pois ese anaquiño para que coman cada día, senón que tamén pasa un cachiño con esa xente a que axuda e coñéceos persoalmente, dalles pois unha conversa ben agarimosa e pasase un cachiño para facerlles o día un chisco máis alegre. Madre Otilia, vostede leva 20 anos percorrendo o centro de Ourense repartindo alimentos a quen o precisa. Sí, señor. A todo el mundo que está por las puertas de las iglesias y donde encuentre. Cal é o recorrido que fai vostede cada día? Porque vai, aínda que chova, aínda que neve ou faga frío. Non falta. Vou sempre igual. Levántome tempranísimo. A las 9 rezamos todas. Y después, cuando salimos de rezar a las 9, ellas van a desayunar y yo largo. Porque también tengo otra misa en la catedral y canto. Y al salir es cuando reparto toda la mañana. Y eso es todo lo que hago. Bos días. Eu sei quen é desde hai moitos anos, porque vostede axuda a moita xente desde hai moito tempo. Sí, sí. Si, sei, no. 20 anos leva percorrendo día tras día a rúa. Cumplí 70 años de jubilé en la residencia sanitaria. Sí. Y empecé con estas historias. Y aquí estoy. Pois está moi ben, fai unha labor moi importante. Penso que casi todo o mundo que vive por aquí, nesta rúa ou ao rededor, a coñece. Dicíanos que se non fose por ela habría xente que igual non comería diariamente. Exactamente, eu opino mesmo. Ademais, levántase moi cedo, porque eu levántome moi cedo e ela tamén xa vai co carrito por aí. Claro, que alédome moito, e que siga así, vale. E o que me gusta é que coñece perfectamente a xente a que axuda, coñece as súas historias, non? Sí, que sí, porque también, mira, ese Pedro tiene un niño de 16 años y el pobre, el niño es de él. Entonces sigue ahí. Hay una señora que se llama Carmen, tiene un hijo drogadicto y ya estuvo en la cárcel y la maltrata. Son xente que está en situacións moi complicadas, non? Dios me libre. Que lle di esa xente cando lle leva ese alimento? Dan las gracias, están muy contentos porque los fiambres los come todo el mundo. Van quitando el hambre. Y eso es mucho. E cantos kilómetros fai vostede ao día? Porque eso é moito recorrido. No, ando despacio. Los años también cuentan. Porque cantos aniños ten vostede? Cumplí en septiembre 89. Está feita unha moza. Ya, pero los años cuentan. Pesan. Hola, Otilia, bons días. Paréceme unha labor moi bonita que faz. Gracias. Todos os días repartindo a comida. É increíble. É unha labor moi boa que estás facendo. Non calquera persoa o faría. Pues todos somos hermanos. É verdad. Así que hai que repartir lo que hai. Creo que se cada persoa poidese aportar un graniño de area sería moito máis bonito e é unha labor que non todo o mundo fai, sabes? Entonces eu creo que sí. Que haxa máis como a ti, moitas máis.